a todos e a todas, especialmente a estas mulleres bravas da illa que teño aquí detrás, que eu creo que son non só as protagonistas deste acto de hoxe, sino as protagonistas do que é a festa en Ons, do que é a festa non só no verán, non só as festas do verán, Guillerme mo comentaba das informantes que foi recompilando, sino, sobre todo, son importantes do que era a festa que se desenvolvía ao longo do ano. Se había entroido, se había Nadal, todo o que se pasaba aquí na illa, pois, tiña estas mulleres cantando como unha parte fundamental. Na illa de Ons, directamente, no inverno, pois, era moi difícil traer a un músico, a alguén que tocara, contratado, entón, isto fixo que se conservara esta tradición do baile comunal máis tempo que no resto do país, non? Que se mantivera tanto tempo a festa na illa, a festa das pandeiretas, non temos que dicir das pandeiretas porque, para aclararnos, perdón, chamalle solamente a festa. Fixo que se actualizara moito, porque a tradición non é unha cousa que remata, que dices, non se tenta rematar a tradición se non hai nada máis, non. Esa tradición veu de atrás, foi engadindo, por exemplo, seguiuse tocando a jota, que non sabemos de cando é a jota, sabe Dios, ou a muñeira, non temos nin idea. Pero despois incorporaron os outros bailes, a rumba, a mazurca, que é un pouco anterior, o tanco, verdade, é un dos poucos sitios do país onde se chegou a noso tanco, porque se seguiu atualizando, se seguiu andando a roda, e elas, estas mulleres que tedes aquí, xuntábanse para montar e pensar que podían botar coa pandeireta na festa. Non? Isto é algo que lle dá muitísimo valor, muitísimo mérito a tradición en sí, a tradición oral da Illa de Ons. E aparte disso, por suposto, as fermosísimas cantijas que falan dos mariñeiros, que falan de todo o que ten que ver co mar, co que fan referencias ou que usan imaxes, como podedes ver nas das cantijas que estamos a votar. Están aí a mirar para min, Mari, Otero López e Alba Juncal, Otero, que aprenderon os puntos do baile de súa má e Lola e de súa tía, ambas do Caño, e a verdade é que se animaron a bellar hoxe mentre nos votamos a Jotea Muñeira, para que vexades como podería ter sido e como queremos que sexa todo isto da música e do baile no futuro. Para nervios, viva Illa! Viva Illa! Salde salida bellare, salde salida bellare, salde salir para agora, toco eu a media noite. Toco eu a noite toda, toco eu a noite toda. Ay, la, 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 la. Xa non vou, non vou, xa non vou a la casa do cura que me verará, que me verará, que me verará. Houbo un grupo de mulleres que se empeñaron literalmente en aprender a música tradicional, nun momento en que tocar para bellar xa non era necesario. Xa había bailes de pago, xa había gramolas, xa había televisión, incluso a radio. Na illa houbo bastantes desas mulleres. Acordámonos de Benedita, acordámonos de Irena, por suposto de María do Caño, que sen ela non teria sido posible facer esta homenaxe porque nos axudou a xuntar a xente, nos fixo de madriña, petou en todas as portas cantas había, en Beluso, en Bueu, en Porto Novo, aquí na illa, e foi unha auténtica compañeira de aventuras e de traballo. Así que nada, sen máis, ímola a convidar a que vos vote un pequeno cantar que se mea para aquí, para diante, onde o micro. Un aplauso moi forte para María. Este é un parrafeo moi bonito que é un valse. Si queres ir a Sevilla, que non sabes o camiño, eu te podía decir, pero quero teu cariño. O camiño de no sei, de no beso desde así, quería verte rama unha rosa como a ti. Señor.
poca forza. Estoy operada de corazón. Pusieron una válvula nueva, pero creo que me va a llegar a mí, porque no respiro bien. Otro aplauso para María, qué grande. Avanzado. María López Otero, marido de Caño. Ven a ese gente cinturón negro en la tradición. Gloria San Pedro Reiriz. Tercero dan, Claudia Méndez Reiriz. Claudina, perdón, Claudina. Premio fin de carrera a mejor intervención en dan baile tradicional, Carmen Patiño Domínguez. Mejor expediente académico en Pandeireta 2. Gloria Patiño Cero. Por último, premio especial, Josefa Patiño Domínguez. No hay que decir más nada, está todo dito. ¡Vivan siempre estas mujeres! ¡Que sigan todo el día cantando! ¡Feliz fiesta de Illa!